Ola, somos os nenos somos Julia, Josué e Carolina, do alumnado de sexto e do CEI San Ramón Moeche, e imos contarvos unha historia. Ola, onde podo comer aquí en Galicia? Depende, se queres saber comidas típicas están o polvo galego, o cocido galego e o polvo á feira. E de onde sacades eses alimentos? Da barquiña é o grave. E os elementos do caldo galego sacámonos das nosas hortas. Que restaurantes me recomendas? O do Parrulo, que está cerca de Ferrol. O do Parrulo, como equipo? Exactamente. Tamén está a Casa da Tortilla, que sabe igual que de Betanzos, solo que en Cacheiras. Sen ter que ir a Betanzas, espectacular. Tamén a Taberna El Ariete, na Coruña. E a hostalería en Arcade. Pois unha boa escapada para comer. Tamén están os pebentos de Padrón, o cocido galego e a tenreira galega. Pebetes de Padrón. Uns pican e outros non. Tamén están os típicos restaurantes, a Xabola Bar e Picoteo, Sete Santiños, o Tropezón, Bar Delfino, Cazapena. Agora vou probar un aguacate sobre mesas. Agora vou probar todas esas comidas e visitar os restaurantes. Adeus. Adeus. E aquí acabou a nosa historia. Esperamos que vos gustase. Adeus.